Está chegando esta época do ano na que os nosos xóvenes van ter que decidir se queren ir á universidade ou non, que titulación queren acadar ou simplemente que queren facer coa súa vida. E esta decisión supónse que é o que van ter que levar o resto da súa vida. Cando tes 18 anos é algo bastante forte o que responder. Aparte, cando prácticamente dende que tes 3 anos non decidiches nada, seguiches unha educación obligatoria, de repente pretenden que decidamos o que queres facer o resto da túa vida. O cal sona así un pouquiño forte, e hai xente que reacciona mellor que outra. Hoxe veño para responder a unha pregunta que está ganando cada vez máis peso na nosa sociedade. A pregunta en sí é se os xóvenes deberían tomar un ano sabático antes de empezar na universidade. Creo firmemente que cada un temos a nosa forma de ser, a nosa forma de entender a vida, e obviamente isto que vou dicir é unha opinión personal, e vou na transmitir a través da miña experiencia. E tomeime un ano sabático. E realmente a día de hoxe conto como unha das mellores decisións da miña vida. Non estaba segura do que quería facer coa miña vida, era como estaba seguindo unha monotonía, pasei de primaria a ESO, bacharelato, entrei na universidade porque se supón que é o que tiña que facer, ademais de que se supón que era o que me gustaba, pero non estaba totalmente segura de que eso fora o que quixera. Esa monotonía tiña toda a pinta de que eu iba a acabar nun bufet de abogados, traballando nun despacho o resto da miña vida hasta que se lle dese por acabar. Estaba totalmente convencida de que a vida tiña algo máis, de que a vida non tiña que ser eso que meus pais me inculcaran ni o que a miña sociedade pensa, e que había algo máis aí afora, outras formas de vivila e de entendela. Un dos maiores soños da miña vida sempre foi vivir en Inglaterra, entonces con 20 anos collín e fun traballar a Inglaterra. Ali estuve traballando durante moitísimo tempo, tamén estuve viaxando, visitei países tales como Turquía, Grecia, México. Despois de todo este ano decidín volver á universidade porque sinceramente era algo que me gustaba, que me enchía como persoa, pero xa volvín á universidade con moitísimas ganas, moitísimas enerxías renovadas, dándome conta de que a vida era algo máis, que hai miles de maneiras diferentes de vivir vidas, e eso velo, conocendo a persoas de outras nacionalidades, de outros estratos sociais, personas de outras religións, ou simplemente con unha mentalidade totalmente diferente. Pero como que dende sempre nos convencen que o excepcional é para outras persoas e nos temos que quedar co normal, con esa rutina, con esas cousas diarias. Entendo perfectamente que esa xente que non entende a vida de outra maneira, pero hai persoas que non estamos preparadas para ese tipo de rutina. E para min, ese ano sabático, que hai xente que non o necesitará, para min serviume para abrir os ollos e ver que non, que a vida non é como me pintaban. A vida pode ser totalmente diferente, pode ser como eu creía. E de feito, éo. E tamén creo que a felicidade, aínda que moitas veces se nos inculque isto de que son momentos e bla bla bla, creo que a felicidade é un estado. Estar orgulloso e contento coa túa vida e feliz por tela es que sexa desa maneira. Ese ano axudoume moitísimo a encontrar eso. Porque aparte foi un ano que no tempo que eu me estaba abrindo outras persoas, relacionándome con xente de outras culturas, con xente nova todo o cacho, vivindo experiencias novas continuamente, o que fixen foi moitísimo un exercicio interior. Un exercicio de conocerme a min mesma, sobre todo de co que me quedo. Ademais de todo o que conocín de fora, quédome con todo o que conocín de min mesma. E sobre todo fíxome ganar moitísima, moitísima seguridade en min mesma. E creo que é unha das cousas máis importantes nesta vida. Conocerse a un mesmo é estar contento co que un é. Se non nos gusta algo, simplemente ir cambiando, amoldando, que non digo que teñas que ser outra persoa. Pero creo que esta frase de hai que intentar todos os días ser unha mellor versión de nós mesmos, creo que é totalmente certa. O que quero dicir é que sí creo que se estás un pouco perdido, se crees que a vida é algo diferente do que te están ofrecendo, e tens esa curiosidade ou esas ganas de encontrarte, simplemente estás perdido, non sabes que estudar, ou incluso, e esta tamén é moi importante, non che dou a nota de corte para entrar na carreira que ti queres, que de verdad te interesa, tómate un ano e entra o ano que ven. Creo que se nos está criando nun mundo de comodidade e con este ano tamén te enfrontas a ti mismo, enfrontas todo o mundo e sabes que o mundo é duro, pero que podes facer todo o que queiras con ese esforzo e poñendo esas ganas dese xeito. Que requiran eso, unha concienciación sobre a vida, sobre o próximo e sobre un pouco en todo en xeral. Vamos a deixar por aquí un capítulo que teño no meu canal en español, un pouco a miña experiencia dende o punto máis personal, fala un pouquiño de todo, a financiación, os viaxes, un pouco todo o meu ano sabático. E aquí vos a deixar un correo electrónico, calquer cosa que vos interese saber sobre este tema, que na que eu vos podo axudar, por favor, planteádema, eu encantadísima de encantala, sí. Eu encantadísima de respondela. Sem máis, creo que a resposta é bastante ambigua, pero como todo. Obviamente non vou dicir que todo o mundo necesite tomarse un ano sabático, e de todos modos, se tens totalmente clara a carreira que queres facer e non queres perder un ano nese sentido e demais, pero sí que queres vivir un pouco estas experiencias das que che falo, recoméndoche que entres na carreira que queres e despois que solicites unha beca Erasmus ou algo polo estilo. Porque a verdade é que vas poder vivir algo parecido a isto sen salir da liña do que a ti che interesa. Sem máis, estes son os meus consellos e opinións demais sobre este tema. Espero que vos axudara sinceramente este vídeo e moitísimas gracias por escoitarme.